Ola, son Samuel Grela, de cuarto de ESO, e neste pequeno vídeo vouvos a falar un pouco do libro A Esmorga. O autor deste libro chámase Eduardo Blanco Amor. Eduardo naceu en Ourense o 14 de setembro de 1897 e morreu en Vigo o 1 de decembro de 1979, á idade de 82 anos. Eduardo, ademais de escritor, foi xornalista. Estivo emigrado en Arxentina. Eduardo escribiu obras narrativas, poesía e teatro. O libro A Esmorga conta a historia de Cibrán, quen era un rapaz de 24 anos. Este rapaz tiña unha moza. Aquela era prostituta. Un día a súa moza díxolle a Cibrán que el debería de ir traballar, para que así poideran vivir xuntos. Cibrán fíxolle caso e foi traballar. Era cedo e atopouse con dous compañeiros bebidos, aos cales lle chamaban Milhomes e o Bocas. Estes propuxéronlle a Cibrán que fose con eles a pasalo ben, e Cibrán aceptou. Primeiro foron a unha taberna, na que beberon e roubaron comida. A dona desta taberna advertiulle a Cibrán que o Milhomes e o Bocas non eran boa compañía, xa que o Bocas estaba sendo buscado pola Garda Civil, porque a noite anterior deixara medio morto a un home. Máis tarde, a estes tres homes sucédenlle máis cousas, as cales non podo contar, xa que se o fago, contaríavos todo o libro. A verdade é que este libro gustoume bastante, a pesar de que sexa antigo. Con respecto ao vocabulario, houbo algunhas palabras que non coñecía, pero en xeral entendín todo. Recomendo este libro.